O noso seguinte convidado quería ser trompetista de jazz. Se converteuse nun dos referentes da música neste país. Nacido en Rendos, nunha pequena aldea do concello de Santiso, Melidao de corazón, Fernando Vázquez Arias é historia musical de Melide e de moitos concellos máis. Realmente o seu proxecto non é só un proxecto persoal, é un proxecto de territorio empeñado sempre en elevar a categoría de música multitude de iniciativas como director, compositor e intérprete. Dime que o programa remata hoxe as dúas, así que imposible ler todo o currículum do noso convidado, director da mítica Coral Polifónica Leco da Coruña, director do Conservatorio de Lalín, da Banda Municipal da Coruña, creador do Conservatorio de Melide, da Orquestra de Cámara de Pontevedra, profesor de conservatorios, dirixiu orquestras da República Checa, Moscova, Moldova, colaborador tamén desta casa aquí na Radio Galega. Así podemos botar horas falando dos vieiros musicais, os que Fernando Vázquez Arias sempre está disposto a explorar. Está elexía apaixonada con Javier Vázquez Grel ao piano, dedicada, por certo, a Pepi Martínez Carmona, esposa de Fernando Vázquez, e o fillo de ambos, Ismael, que tamén protagonizan en parte este ciclo do que hoxe lles vou falar, porque hoxe Fernando Vázquez Arias ven presentarnos un novo proxecto en forma de ciclo monográfico que se vai desenvolver na Coruña a partir de mañá, concretamente na sede da Real Academia Galega de Belas Artes. Mañá, día 14, en marzo, o día 11, en abril, o día 8, e en xuño, o 3. O ciclo denomínase Estreas na Academia. Director, Fernando, benvido, moi bons días. Bos días, moitas gracias por toda esa información previa. Dache vertixe escoitar todo este supercurrículum que tes? Sí, porque como está mezclado ao longo da miña vida, pois me encontro que non sei moi ben en cada momento que cousa facía, non? Isto quere decir que a música da vida son indisociables no teu camiño, non? Totalmente, a música é parte da miña vida e quizá moitas veces casi a poño por encima de calquer outra cousa, o cual me derrean, eh? Sí? Sí. Pode converterse nunha obsesión a música? Sí, a música, cando a vives tan en profundidade, cando estás metido en tantos proxectos e cando queres sacar todo eso adiante, a veces non che queda máis que pensar en eso e olvidaste de outras cousas, e eso tampouco é bo de todo, non? E cando un comeza un novo proxecto, un aínda ten a emoción dese primeiro proxecto, toma o dun xito máis mecánico. Como tomas un ciclo, un proxecto como este que nos presentas? Isto é fruto de moito pensar, de moito pensar en que como vou a coordinar, como vou a facer todo eso de maneira de sacar esos proxectos que están aí, en este caso que son de músicas compostas de 2017 hasta 2024. Moitas delas son do ano pasado, escritas do ano pasado, pero a grupos de maneira que poida utilizar, aqueles músicos que teño disponibles ou que están entusiasmados co proxecto, entonces metelos, encadralos dentro de todo este ciclo, ¿no? A miña teima sempre foi a músicos gallegos, ¿no? Sempre tirar por... sabemos que hai unha música oficial, unha música que leva os millóns, que é o que leva todo eso, pero Galicia temos que ter tamén a outra vertiente, ¿no? Porque senón, si nos eliminan, si nos barren, entonces quero decir que non tendremos nos un pozo de música feita por galegos e música interpretada por galegos. Ese é o meu objetivo. Porque, Fernando, a idea deste proxecto non era buscar grandes auditorios, senón facer algo moi cercano, moi íntimo. Claro, eu pretendo que isto se recolla, de feito está Pablo Barreiro vai se encargar das grabacións, que eso, Pablo Barreiro, mítico compañero da Radio Galega e un ilustre da música. Un día hai que contar a historia deste home, eh? Sí, algún día habrá que contala, porque ten toda a música grabada que fixemos todos, a miña, por supuesto, toda grabada por él, e agora quero que isto tamén o faga él. Entonces, pues o meu objetivo era que non solamente se estree, se vea, se escoite naquel día, naquel momento, senón perdure e teñamos esa
digamos, esas grabacións que nos poden recordar que calquer momento o traballo que se fixo, non? E como nace? Como nace o ciclo, este ciclo Estreas na Academia, en días ademais moi concretos, ao longo do ano? Como se xesta todo? Non podía ser todo seguido, porque ao haber 19 músicos gallegos que interveñen, hai que darlle un margen de tempo, e agora estamos moi centrados no concerto de mañá. No concerto de mañá vai haber 4 obras, que hai a Sonata Brigantia, que, por certo, teño que destacar e destaco porque é un ilustre músico, que é Ricardo Blanco, que é algo impresionante do piano gallego que temos, un dos xenios que temos en Galicia, que colle unha obra e prácticamente lle dicía ainda antes de ayer que ensaiamos, dicía, se eu a pudiera tocar, que non podo, que non chego ao teu nivel pianístico, se a pudiera tocar, tocaría como a tocas ti, porque formamos un binomio totalmente entendible. Que bonito iso. Que bonito eso, ¿no? Porque lograr que o músico que che está tocando a frase, que está fraseando, sea o que ti sintes, ¿no? Porque logo hai moitas outras versións que tamén poden estar ben, pero cando coincide o músico con eso, bueno, é maravilloso, ¿no? É maravilloso. E logo temos o fagotista que vai tocar un concerto que fixen para fagote e orquesta, que é concerto galego. Entonces, quero decir que este é un xoven talento, isto é un rapaz novo de 24 anos que é Esteban García Vidal, que é un espectáculo de chaval de sentir e de tocar. Por tanto, eu vou vendo esas guindas que hai por aí e vou nas levando ao meu terreno da composición. E foches facendo unha escolma de que coñecías, de intérpretes, non? Sí, de intérprete, porque tamén combino a experiencia coa juventud. Entonces hai xente que ten xa moito bagaje, pero outra xente que ten que hai que darlle a oportunidade, porque van a ser se no camiño ti abres as portas a xente, eso vai ser que vai dar lugar a que mañá teñamos un intérprete de categoría. Ti que levas tantos anos nos conservatorios, que ti mesmo foches fundador de moitas das escolas, conservatorios que temos en Galicia, en que momento estamos en canto a canteira? Seguramente xente tan formada como agora nunca teríamos, pero que saída hai, non? Que futuro hai? Efectivamente, agora temos unha canteira espectacular. O sea, temos unhos chavales que están estudiando por toda Europa, que dun nivelazo que podían estar en calquer sitio, en calquer orquesta podían estar tocando, ¿no? Que sitios hai? Van ter que pelear moito para situarse. Algúns, pois, igual o consiguen rápido, outros van tardar máis, pero isto é unha carreira de fondo. Entonces ti non podes quedarte con el no, con el no de este ou con el no de outro, porque hai casos na historia da música como de Montserrat Caballé, que dixeron en Italia que se volvera pa casa e que cuidara a nenos, porque non valía para outra cosa. E mira o que foi Montserrat Caballé. Entonces hai que creer nun, entonces hai que pelear. Eu penso que ese é o objetivo. Se non é nunha orquesta ou nun conservatorio ou nunha escuela, habrá sempre un sitio para aqueles que destacan. Eso teño claro. Mais aló do que che digan, non? Mais aló do que che digan. Deixarte levar por o teu propio instinto. Sí, efectivamente. Moito máis aló de estar convencido de ti mismo. O sea, eu mismo non houbera feito nada se estuvera pendiente de outra xente. De feito, os proxectos que fixen o seu solo. Todos, non hai un donde fixen o seu solo, porque eu entendín, xa cando estuve en la Linca, había un patronato e vin que cada un pensaba distinto, dixen eu con isto non fago nada. O sea, teño que pelearme, e de feito peleeime, pero quero dicir, si eu teño unha visión e non a podo levar a cabo porque aí me entorpecen por os lados, eu teño que despegarme deso e seguir o meu rumbo. Mañá, primeiro día, primeira posta en escena do ciclo monográfico Estreas na Academia. Cal é a atitude que debe ter? Porque, bueno, o concerto está aberto a calquera que lle guste a música, non? Sí. Por certo, hai entradas tamén ou como conseguilas? Bueno, hai algunha reserva de entradas, pero despois é aberto ao público. Aberto ao público, é dicir, podemos ir directamente? Sí, directamente, sí. Vale. E cal é a actitude que debemos ter? Porque a veces temos medo, non? A non poder comprender a música, a pensar que estamos fora de
lugar e debíamos ter uns coñecementos previos para gozar da música? Eu sempre digo, eu estou en desacordo con moitas desas rigideces que hai moitas veces, non? Nos teatros, no teatro da ópera, sobre todo que hai moito postín, moito tal. Eu creo que aquela persona que sinta a música ten que acudir á música. De feito, eu creo que o que asinte acuda á música sin ningún tipo de complejo. Os complejos veñen despois. O sea, se agora temos o concerto recentemente de Viena, concerto de valses, no Musiberei. Bueno, pues a Sinfónica de Viena nunca quiso tocar Strauss, nunca quiso tocar os valses de Strauss porque non tiña nivel para tocar, ¿no? Tuvieron que ser músicos como Wagner ou como Liszt que dixeron que esa era moi boa música para tocar e agora están tocando. O sea, Brahms decía que esa sería a música que él quixera compoñer. O sea, fíjate que contrastes hai no tal. Pero sempre, porque eu non considero que a cultura tiña que ser seria no sentido de canto máis serios son, máis cultos son. Non, a cultura ten que ser fresca, ten que ser alegre, ten que comunicar. Se non comunica, por moita seriedade que te lle poña na cara, non vale para nada. E vou ter coñecementos previos para poder entender, por exemplo, o concerto de mañá. Debe o público manexar certos datos para gozar ao máximo dunha música, por exemplo, coñecer ben o intérprete ou coñecer algo máis sobre ese tema, ou incluso mellor o contrario, deixar levarse pola espontaneidade, polo que pase. Por onde tiras máis? Mira, eu tuve moito contacto, meu pai era músico, tiña unha orquesta popular en Melide, eu toquei despois, dirigín banda, dirigín coros, entón observei que fíjate ti, que casi sempre había no pueblo, que lle chamaban o tonto do pueblo, que sempre se poñía a dirigir a banda, non? Sí, que se poñía diante do torreiro. Moitas veces decía, oye, decille que pare, no, deixo que se explaye, que dirija detrás miña tamén, non pasa nada. Quero decir con isto de que a música, sin necesidade de entender, non é como a literatura. Se ti non sabes o que lees, lógicamente non entendes o que lees, non disfrutas do que lees. Pero a música vai máis alá. A música, sin ter coñecementos, modifica o teu estado. Por lo tanto, a música non necesita dun aprendizaje, digamos, dun aprendizaje previo para disfrutar de certas músicas. Logo, para cultivarte e ser máis profundo, lógicamente, tens que ir adentrándote nela e ir conocendo máis en profundidade. Que preguiza dá tamén, Fernando, no século XXI, reivindicar as humanidades, non? Sí, pero... A utilidade das humanidades. Para que serven as humanidades? Sí. Ahí está. Pues ahora se están quitando humanidades en las escuelas, se está quitando música, si tal, ves algún vídeo donde está un neno chorando, empieza a tocar el violín e cala. Entonces dices, a música ten un poder que debíamos explotar máis. Ahora xa se explota máis, con respecto á época cando eu estudiei, que non había ni conservatorio, ni profesores de cuerda, non había absolutamente nada de infraestructuras. Bien, agora hai moitísimo máis e estamos moito máis protegidos nese sentido e eu creo que isto irá a máis, non? Volvendo ao concerto de mañá, como se prepara un concerto así? Como reúnese primeiro os músicos, ensáyase con eles canto tempo, como facedes? Primeiro eu falo cos músicos, explico a obra, digo, esta é a obra que teño para ti, que creo que ti podes facer. Leva a obra, el analiza a obra, ve a posibilidade que ten técnicamente, todo eso, e unha vez que estamos de acordo en que esa obra pode facer, facemos uns ensayos previos, e vemos que sí, que vai por bon camiño e que el vai tomar o interés necesario. Porque, cuidado, aquí hai moito repetidor. Aquí hai moita xente que enseña nos conservatorios a mesma obra que lle enseñaron os profesores e repite aos seus alumnos toda a vida. Entonces, que tipo de músico ten que facer unha obra deste estilo que é nova? Ten que ser un músico especial, ten que ser, bueno, pues eu digo, todos os músicos que teño aí son personas moi capaces, pero hai outras personas que van máis alá, que teñen o entusiasmo de tocar cousas novas, de abrir novos horizontes. E eses son os que me gustan a min. Eses son os que me gustan. E Malia, todo un pode emocionarse cando está diante do público, máis aló da intimidade que un pode ter na casa, onde un pode facer, levantarse, volver e tal, pero claro, nun concerto nunha hora concreta, onde tes que dalo todo nese momento, onde tes que esperar tamén a disposición do público, e aínda así un pode emocionarse. Sí, vamos a ver. Como músico eu podo che contar, por exemplo, o que me está dicindo Ricardo Blanco. Dice, levanto mal 7 de mañá porque o martes vou ter un día, leva tempo
levantándose a 7 da mañá, facendo ejercicio, tocando, volvendo a sentarse, volvendo a tocar. Quero dicir que físicamente tamén ten que estar á altura, claro, para aguantar o de mañá. Unha grabación previa de 5 ou 6 horas e logo o concerto. O sea, e logo emocionarse, evidentemente que sí se vai a emocionar porque o que o leva dentro... Que non sexa un trámite. Claro, un trámite que o tes que fomentar tamén, que o tes que digamos tes que telo dentro, tes que ser capaz de logo exteriorizalo, ¿no? Pero todos estes músicos, despois de toda a preparación que levan, pues, son moitas horas, moito traballo, se entende que pode pasar calquera cousa, somos vitales, somos humanos, pero o normal é que estén ao 90% das posibilidades. E ti como director, como compositor, que lle recomendas a alguén que se dedica á música, que vaya polo guión, que intente ser o máis técnico posible, ou que se deixe levar e ao final convirta unha partitura en algo propio? Eu prefiero, pouco digo nos ensaios, moi pouco, solamente algún tempo, algunha expresión, pero moi pouco, porque eu sei que o intérprete que elegín ten o seu criterio, e que vai se meter na obra, e o criterio del, para min vai ser máis importante, incluso é máis importante que toque condición que falle notas. O sea, o fallar é humano. Ahora tócase todo moi perfecto, pero antiguamente fallábase grandes intérpretes. Non pasaba nada, porque a emoción que comunicaba é máis importante co fallo en sí. O fallo en sí pois é un fallo que hoxe, no tempo que estamos, claro, como hai tanta perfección e as obras se repiten tanto e non se salen dos mismos esquemas de obras, evidentemente, porque cando faz unha obra de estreno, primeiro, aí hai unha ventaja, non se conoce a obra. Entonces, tamén se permite outra cousa. Logo, esa obra vai ser referencia dos que veñan detrás. O sea, logo, os que vayan a tocar van ter esa referencia como espello, ¿no? Pero podrán facer tamén outras interpretacións, ¿no? Oye, como é posible que alguén cunha batuta poida dirixir, que sei, 200 músicos? É increíble, eso cando empezas a estudiar e cando empezas a meterte diante porque ademais na música hai moito de psicología, quero dicir, non é solamente escoitar, que tes que saber escoitar todo, pero todo eso ben fraccionado, todo eso vas aprendendo porque estudias armonía, contrapunto, composición, logo vas a far grupos pequenos, grupos máis grandes, logo coros, logo orquesta, logo xuntas todo, e todo eso é un oficio que ti vas manejando, non? E logo ven a expresión, que queres dicirte en cada hora, entonces eso é o que é un mundo interior que ti tes que ter claro a hora de ponerte diante dunha orquesta, sobre todo dunha orquesta, porque van te estar mirando, van te estar ojeando, cada gesto que das, que ao mellor se te precipita, pois ao mellor hai xa un músico que entende que ti fuches antes. Cuidado con eso, tes que, sobre todo nos primeiros ensaios, tes que ir moi preparado. E empatizar, non, cos músicos. E que a mí pareceme increíble como alguén que ademais teñen a partitura podan, máis algo do que poña aí, deixarse levar por un director que, ademais, dependendo do director, igual o propio concerto se converte en algo distinto. Sí, eu gestos, moitas veces eu mismo algún gesto de algún director, eu mismo como director non entendo. Sin embargo, a orquesta entende ese gesto, porque previamente hubo uns ensaios, e nos ensaios deletreouse todo. E logo, na expresión, o músico, o director, o que busque un todo. E dentro dese todo, ten que buscar ese sonido que él quere. Entonces se utiliza todos os medios ao seu alcance, todos os medios, incluso que non sean medios escolásticos, senón que sean medios que creen unha imagen do que él quere transmitir. Entonces moitas veces non se entende o que dice, o que fan os directores, pero si está na música. Fernando Vázquez Arias, que ademais de ser compositor, digamos, de traballos que se poñen sobre un escenario, tamén compón música para banda sonora.
Este o inicio dunha curta que se titula Non me olvides. Como é traballar coa túa filla? Eso foi o traballo máis difícil que tuve na que estuve na Villa Vida. Sí, porque ademais estuve detrás Porque a dela. filla é a directora desta curta. Sí, efectivamente, sí. Además tuvo premios e tal. Sí. Bueno, ela toca cello, toca piano e todo, pero non quiso seguir pola música. Entonces, cando chegou o momento, acabou xa o grau profesional, canta, fai de todo. Pero resulta que queres ser cineasta. Bueno, ahora está estudiando en Madrid cine. Vale, moi ben. Este corto era para presentar un premio, entonces eu ando detrás dela dicindo, oye, pero cando facemos eso? No, porque yo tengo unha idea. Bueno, tal. Así estuvo hasta o día que se marchaba para Madrid. E o día que estaba para Madrid, metemos nun estudio, tuve que tocar e gravar as imágenes, as imágenes, gravar a música en función da imagen. E digo yo, como? Dios, sudaba, porque é terrible traballar con un fillo. Sí? Sí. E cando che di un fillo despois dunha formación de música que non deixa de ser tamén unha prolongación de ti mesmo, que che di, mira, papá, a mí a música moi ben, gustame moito escoitala, pero non me quero dedicar a iso. Bueno, é un fraude, a verdad, porque despois das miles de horas que dediquei aos dos miles de cabreos que tuvemos, dos berridos da nai dicindo parade, e todo eso, despois de que chegou un momento, dices ti, bueno, sí, ten formación, pero non invertiría tantas miles de horas nesa formación, porque ao final queda cultura, sí, a cultura PL, pero ese tempo invertido, pois non lle ves resultado. Me gustaría meter algún fillo músico, pero non quixeron. Sí. Sí. O que pasa é que sempre queda, non? O pouso da música sempre queda, claro, efectivamente, un día, despois de meter tantas horas, ir ao laboratorio e tal, deixalo, pero ao final, pois, por exemplo, para outros traballos, a música sempre está aí. Sempre a música é imprescindible. Sí, evidentemente. Eu teño outros dos sobrinhos que tamén son músicos, tal e cual, pero estudian outras cousas. Eu creo que sí, que a música vai estar sempre con eles, van a acompañar, igual agora deixan, agora tal, pero claro, os pais normalmente non enseñan, a menos no conservatorio onde estou eu, nadie lle enseñou ao seu fillo, pero eu sí, eu collín o toro polos cornos, enseñeilles a eles armonía, solfeo, piano, todo o que poden enseñar na casa, enseñeillo na casa. Entón, para min foi moita dedicación, pouco resultado ao final. Claro, pero é un resultado que igual non ves, pero sempre está aí. Sí, eu creo que é dicir, a formación musical, que ainda que non te dediques a música, si é de alguna forma notase cando alguén estudou música, non? Cando ten unha sensibilidade. Eso teño, eu creo que en algún día, en algún momento retomarán a música, o mellor non a música esa tan seria, non a música máis tal, porque la canta, fai cancións, fíjate ti. El xa é máis escueto nese tema, pero xa estou eu para escribirlle unhas variacións para Ismael, que son as que tocaremos tamén. Tamén, non? Sí. Que tamén ten que ser moi emocionante, non? Cando aparece o nome da tua esposa ou do fillo, non? En traballos, igual que aparecen os concellos, moitos dos concellos onde viviches, non deixa de ser, ti, en todo o que fas, deixas a impronta do lugar onde naceches, de aí parte tamén a universidade tamén do traballo, non? Do concreto. Eu quixen facer, a miña idea era musicar Galicia, musicar aqueles rincóns, aqueles sitios, aqueles lugares que me causaron impresión. Hasta musiquei a Costa da Caparica, cando a vin, dixe, eu teño que facer algo, porque que isto me leva, ¿no? en Lisboa. Entonces, claro, cando vas a un sitio e iso che impresiona tanto, fíjate, colles 4 notas e logo chegas a casa e desarrollas todo. O sea, porque foi unha impresión grande a que che entrou a ti, ¿no? Sin necesidade de escribir nada máis, simplemente que a idea de isto, do outro, en fin. Como nace unha canción? Como nace unha composición? É que eu a veces agora, cando falo esta sonata brillante a que estrena mañá, que é super dificilísima, está dedicada a Coruña, a miña segunda patria, tal, así tal, e agora me poño a pensar de como escribín, e non me acordo. Non sei cal foi o leitmotiv, non sei cal foi aquela chispa que se me encendeu, pero en todas as obras é unha idea. Despois digamos que todo é o traballo do compositor, da técnica. Por iso eu poño raíces e eventos, no? Neste primer concerto. As raíces son as raíces que nós temos en Galicia, pero o vento é o que nos trae a cultura de fora, o que nos trae Europa, no? Europa trouxenos toda esa cultura que nós, a hora de escribir, manejamos o contrapunto, manejamos as formas musicales, manejamos a armonía, manejamos todo eso, e todo eso é a riqueza
da música, ¿no? Unha maravilla que non poden perder. Mañá será o primeiro día deste ciclo monográfico Estreas na Academia de Fernando Vázquez Arias, na sede da Real Academia de Belas Artes da Coruña. Mañá o primeiro día, pero teñen outra ocasión tamén en marzo, día 11, en abril o 8 e en xuño o 3. E o que virá por diante, porque este home non lle para a cabeza, así que máis proxectos que irán nacendo. Fernando, un auténtico prazer e que viva a música tamén, eh? Unha maravilla, que viva e que vivan os presentadores como ti. Ah, iso sí, para contarlo, tens razón. Galicia por diante, con Kiko Novoa, na Radio